En que sitio estamos? Aquí é Pezobres. E o teu nombre? Sara, Sara. E Sara, viviches aquí en Pezobres toda a vida? toda a vida. Nacín nunha casa aí máis adiante. Esta casa era dos meus pais, e tiñan outra aí adiante. Esta deixaron a min, e aquela na irmãos. Vale. Entonces tú criácheste aquí en esta aldea. Sí. E mira, e que che acorda de cando eras pequena, de cando eras moi pequena? Tantas cousas me acordo. De que eu era moi trestinho, meu irmão facía eu as faenas e botaba as culpas a ele. Pero por que eras trastiño, que? Era enredenta, facía cousas que non debía. A mí tiña matado unha galiña. E por a mamá, claro, ti como mataches esa galiña? Eu non fun, que foi Ramón. E o pobreño, eu o tiña no céu. Eso de que mataches unha galiña, cantos anos tiñas cando foches a facer esa trastada? Bueno, os niños podía ter 5 ou 6 aniños. Mais non tiña. Eu veio con pau. Porque había un capón. E ese capón viñas a min. Xa. E eu quixen dar o pau ao capón e deio a galiña. E a galiña morreu. E pois a mamá, vai a mulher, vai a por Dios, a galiña puñería, non me acordo. Mamá, eu non fui, foi Ramón. Bueno, e ca galiña ao final fixachedes un caldo, polo menos? Imagínome. Non me acordo, pero si muller, non, eso imagínome. Entonces, ibades á escola aquí cerca? Sí, a novela, era cerca. E había moitos nenos e nenas na escola? Sí, había. Era daqueles éramos ben nenos e nenas. Sí. Era Doña Julia, se chamaba. Eu empecé a escola con 4 niños. Sí? Fui moito á escola. Gustabache a escola? Sí. Gustaba moito máis para enredar que para estudiar. Porque a mestra tiña unha nena como a min, que se chama María Mercedes. A maestra, máis a miña nai, eran veciñas de Mourazos e eran moi amigas. Por iso eu empecé a escola tan noviña. Eu pero era para enredar que a filla da maestra. E fuches á escola hasta os 14, hasta os 15? Tiña máis. Sí. Era unha media mociña. Sí. Sí. E así, aparte de enredar, que é o que máis te acorda da escola? Da escola que había hecho un couso que chama... Cando salíamos a recreo, había isto de ir ás 4 esquinas ali na capilla. E puñámonos cada unha a súa esquina. Aquí hai lume, aquí hai lume. E íbamos a carreira a que pillábamos a outra esquina. Era só o que tiñamos. Despois a mí si gustaba moito ler. E escribir tamén. Hoxe non me gusta, pero bueno. E, por exemplo, cando ibades así de pequenos á escuela, a ti acórdache que ao mellor os rapaces e as rapazas os trataran distintos, xogarades a cousas distintas? Xogábamos todos juntos. Sí? Sí. Eu acordo-me xa con o meu home, que xa moito me gustaba xogar con ele, mira, que éramos nenos. E o meu era de xogar sempre con os sus. O sea, que conociches ao que foi o teu home na escuela, de pequena? Sí, porque ele era de cerca, dun sitio que chaman Llorrejo. E despois viñeron para aquí, para Pezobres, de caseiros. Tiñamos os navales xuntos. Entón, nós andivemos toda a vida xuntos. Desde nenos. Desde nenos? Sí. Que anos te casaches? Aos 20 anos. E cantos anos estuveches casados? Moitos non, 42, porque morreu. Que anos te casaches? Contame dese día da festa, de como foi a túa boda. A miña boda, eu tiña unha ilusión que a miña boda, que non te das unha idea. Eu tiña meu abuelo, daquelas chamábase parálisis, tiña que ser un hitos que lle dera. E, bueno, non se movía, había andar con ele. E eu estaba tan contente, pois viñera unha peluquera á casa, disso acórdome, para me preparar. E un canto non viñera a peluquera, eu fixen as camas, e, bueno, e depois vou vestir a meu abuelo empeza a chorar. Entón, eu, claro, eu vexo chorar a meu abuelo, e eu tamén me chorei. Tamén choraba, e veo a mãe, digo, ti por que choras? Non te casas de boa gana, eu. Si, mamiña, eu como ar deseo, pero é porque chora o padriño. E viñeronte peinar a casa. Sí. Que tipo de vestido levabas? Un vestido blanco. E o meu veliño na cabeza tamén blanco. O comprado, feito na casa? Comprar a tela e fixera unha modista na casa. O sea, un vestido a medida. Non, era vestido corto, Sí. Sí, porque o papá decía que non quería que fora vestido largo. Digo, ese era para facer un vestido largo. Sí. Pero non foi vestido corto, pero era blanco. Dime así,
a cousa máis bonita que che pasou na vida, que ti recordas como ese momento de moitísima felicidade. Cando me naceu o fillo, mire, ese día foi un día tan feliz. Tan feliz, tan feliz. Madre mía. Sí. E Cando me casei, outro. cando naceu o fillo, naceu na casa? Naceu na casa miña que eu nunca fui ao médico para nada. Estaba embarazada e eu nunca fui ao médico. E dicía a miña cuñada, a muller da minha irmã, dicía, Sara, debías de ir ao médico. É que vou ao médico. Vou ao médico para nada, eu estou ben. Eu non fui ao médico para nada. Ou despois, foi 23 de fevereiro, soltaronse unhas augas. A mañá cando me levantei, e dixen a mamá, mamá, a mí que é unha che de auga. Dixo, a miña nena, son ches víspuras. Dixo, ai, pois mañá vou ao médico. Ai, mañá vas, xa naceu o neno aquel día. Pero bueno, viñera don Eladio. Foron por don Eladio. E que era o médico, don Eladio? Era o médico do ayuntamiento. Pero gracias a Dios o neno naceu ben, non fixo falta ao médico, cando o médico chegou xa o neno nacera. Bueno. Acórdame, pobrecito. Colleu-te o neniño, eu era fora a primeira cousa que vin. Colle un neniño polas perniñas, ca cabeciña para baixo. Ai, que me dou unha pena cando vexo coller un neniño coas perniñas, polas perniñas así, non sei para qué. Non sei para qué. Eu tiña medo para lavalo. E un día a mamá coceu, eu tiña medo para lavalo, e a miña cuñada, que o neno naceu na miña casa. Eu estaba na miña casa, e o meu ainda estaba, porque nós era comunidade máis de aquí. Pero depois naceu o neno, e bueno, quedámonos por aquí. E coceu, a mamá coceu, e había que bañar o neniño. Miña cuñada, unha tremaba do neno e outra lavaba. Nunha tina, que daquelas non había. Na tina, unha tremaba e outra lavaba. E mira, volvendo así un pouco para atrás, ti cando ibas ao colegio de pequena, ti que soñabas con ser de maior? Costureira. A miña ilusión foi sempre costureira. Sí, cosere. Cosere era o meu. E aprendiches a Que iba coser? a aprender que o papá non me deixou, muller, tiña medo que me pillaran. Que te pillaran donde? Non sei. É verdade, é verdade. Claro, xa, pero claro. Quería ir para Melide, para un taller. Ti non marchas da casa, ti estás aquí na casa. Eu estive na casa, claro. E depois quería ir a coser cunha de San Benito, que se chama Aurora, que ti non a conoces. Dicía o papá, non, vas a andar ca máquina das jefas por aí adiante. Entón, quedei-me na casa. Aprendi moito a coser, pero foi do que saquei de mí. Vale. E entonces quedaches na casa Sí. para coidar todo o que había na casa. Sí, bueno, na casa pasei no ben. Moito non traballar. Si quedaches na casa, todo o que había na casa sería para que o fixeras ti. Iba a muller. Eu, depois, cuidaba a meu abuelo. Cando salín da escola, eu xa era unha mociña. Bueno, xa andaba co meu home. E, pois, eu cuidaba a meu abuelo, e pouco máis che facía. Estaba a miña nai tamén. Miña nai andaba máis arrastrada para terme a min de señora. E ese era o problema. E facía a comida, iso tamén. Facía a comida, sí. E facía a limpieza, iso. Que é o que máis te acorda de tua nai? Que era moi buena. Sí. Si a consentíame todo. Ao mellor facía calquera trasnada e non lle dicía ao papá, porque o papá era moi bueno, era un home moi bueno, pero era moi serio. Era moi serio. Moi recto. Sí. O meu pai era ditador, bueno, miña filla. Despois era moi bon home, pero era moi recto. E a mamá sacaba moitas do logo porque non lle contaba a ele. Mira, tú cando quedaches na casa, casaches, vivíades con teus pais, xa me dixeches que tua nai era a que cociñaba todos os días. E ti que facías todos os días? Eu cuidaba a meu abuelo. Facía as camiñas, se parte que non tiña traballo, tiña que fazer 4 camas. A do meu abuelo, a dos meus pais, a do meu irmão e a miña. Barrer os cuartos, daquilo non había cuarto de baño, que tamén xa era unha tranquilidade, que non había que limpalo. Claro. Ia por ali. A mamá facía a comida cando ois. Por exemplo, nos outonos e na sega do trigo iba para fora tamén. Entón facía a comida. Ti non ibas á seja? Poucas veces teño ido. No campo tú traballaches pouco logo? Antes de me casar, casi nada. Desde que me casei, sí. E que facías? Pois ben, sajar o trigo, ataba, bueno, eu ataba. Sachar no millo, outonar ou estender os terros.
Era o que se facía daquela. E na casa con vos vivía un irmão. Meu irmão. E teu irmão tamén tua nai tapaba nel seguido ou... De meu irmão xa non lle facía falta tapar, descubriou eu. Quero dicir... Sí, a mamá era moi buena, sí. Pero encubriu o que podía nos 2 fillos, que éramos 2. Eu máis meu irmão. Pero, por exemplo, a hora de repartirvos as tareas, repartía distinto. Tú pa casa, el pa fora. Bueno, ele iba máis para fora, claro. Ele iba máis para... Ele iba co papá. Ele para traballar iba co papá. Iban para o monte, daquela sabía cruzar co fouciño, iban co carro. Sí, daquela sí. Eso sí. Entonces, había esa diferencia. Sí, claro, eu quedaba na casa. Home, algún día tiño ido car vacas para o monte tamén, cando eles iban para o monte. Pero había un problema, muller. A ver. Porque o meu amigo, daqueles era o meu mozo, claro, era veciño. Ele tamén iba car vacas para o monte. E eu, se iba car vacas para o monte, o papá tiña medo que me pillara. Entón, eu non podía. Como iba a ir, miña filla? Tiña moito medo que me pillaran. Carai. Tiña un problema eu. Xa. Non, que tiña un problema era teu pai. Aquí nunha malla. Vos non sabedes o que eran as mallas. Sí, bueno, sei. Estábamos nunha malla. E tramous a máquina, bueno. E eu mirei para Sus era o meu home. E eu chiscou moi, a me empujou unha risa. Miña vella, como meu pai me veu ríndome de cara a ele, mandou-me para a casa. En canto non empeza a máquina, vas para a casa. Ai, que meu pai era moi bon home, moi bueno. Pero despois... Pero contame así unha pillería destas cousas as que dices tú, bueno, e canto rimos aquel día, mira o que fixemos. Daquelas eu era moi tristinha, pero como fixen tantas trastadas, a ver se me acorda algo. A historia non ven así ningunha memoria. Ademais fixen trastadas. E de maior fixeches algunha trastada? De maior xa non fixen así. Non? De maior xa fixen máis formaliña. O que é sempre, ainda son moito trapeliña. Sí. Non che acorda ningunha trastada de cando erades pequenos, pero a min contáronme que agora cando vades de excursión que algunha trastada faz. Ai, agora sí. Contame algunha trastada. Bueno, moito chirrimos unha vez que fixéramos a pataca na cama a Gonzalo, non pode me apa. A quen lle fixeches o qué? A pataca, ti sabes o que é fazer a pataca na cama? Mira que rimos, Dios mío, mira que rimos. Dormíamos, non, eu dormía na planta en riba. E Gonzalo e Males de Mourazos dormían nunha planta en baixo. Me parece que era así. Pero depois dixeron a min, dixeron as de Mourazos. Imos a fazer a pataca na cama a Gonzalo. Ou xa lle fixemos, pois cando vai para a cama, bueno, vale. E fomos, eu a Mar María, unha veciña miña, dormíamos na mesma habitación, pero baixamos para baixo para andar de Mourazo, para ver cando Gonzalo se metera na cama. E eu andaba polo pasillo. Pero porque eu andaba agachadiña polo pasillo adiante? Non sei por qué. A ver se escoitaba algo. Chegaba á porta de Gonzalo. Gonzalo é un home que está casado. Chamas de Finamia. E eu iba a modiño, pero non oía nada. Pero dunha vez cheguei ali e volvía para atrás, claro, dixelles as de Mourazo. Eu non oio nada. Bueno, pero dunha vez cheguei a sentiñe dicir a pataca. Volvimos para atrás a carreira, digo a pataca. Falou hora da pataca, salimos para fora, abrimos a porta. Ai, canto rin. Canto rin. Dixe, pero cando me fixeron a pataca? Iso foi unha trenada moi bonita, que te pasamos moi ben. Sí. Sabes que é a pataca é a sábana de... Perdón, que é de por baixo, é de por riba. A sábana de por riba, que a meten por baixo tamén. E se meten, pois queres te meter na cama e non das. Porque está a sábana pola mitad, non sabes, doblada. Ai, que moito rimos, Dios. Moito rimos. Non, nas excursións temos feito fañadas, sí, temos. Sí. E bailado, a mí moito me gusta bailar nas excursións. Sí. Moitísimo. Sin embargo, por aquí xa nada. Pero, que che gusta bailar? Calquera cousa. Paso doble... Eso. E onde aprendiches a bailar? Eu que sei. O meu home bailábamos moito, Sí. Ibades aos bailes? Sí. Co meu home, sí. Pero desde que ele morreu, que hai 14 anos, que non volvín a outro baile.
nin cousa ninguna. Fun o ano pasado 2 días ao San Roque con os vecinos. Pero bueno, sin bailar nin nada. Pero nas excursións me encanta. É que che diga Berta canto rimos. Sí. Madre mía. Pasádelo ben. Moi ben. Bueno, mira, tú participas na Asociación de Mulleres de aquí de Santiso. Algo. Participas? Sí, sí, sí. Que é o que máis che gusta a ti de participar nunha asociación de mulleres? Que é o que che dá a ti estar en esa asociación? Pois dame que me dá ánimos para vivir a vida, para pasalo ben, para eu que sei. Para ti é importante? Sí, claro que sí. A pesar de que non vou moito, porque non... Eso, pero sí, justame. De todas as cousas que faz con esa xente, que é o que máis che gusta? As excursións. Eso é o que máis me gusta. Dun día ou dous na máis, por máis días non. A onde foches? Este ano fomos a Portugal, e xa non sei, fomos a un oche de sitios. Xa non me acordo. Gustache viaxar? Sí. Pero mareo-me moito, filliña, ese é o meu problema. E ainda te ris, ainda ti non sabes ben. Pero para eso hai unha Pero pastilla. que non podo, Por qué? porque teño ir a alergia. Tomo de 2 clases. Eu tomo a pastilla e morro. Entón, non podo tomar a pastilla. Pero entonces hai que, como os nenos pequenos, cando suben no autobús, non a ti, cando os nenos pequenos que suben no coche ou no autobús, que lle dices, tú vai mirando sempre... Ai, pero xa vou mirando para diante. Sí. No, para diante non, por horizonte onde non se moven as cousas. No, eu vou mirando sempre para diante. Así. Incluso, vou coa compañera de lado, e se lle digo, eu non podo, inda que fale, eu non podo mirar para ela. Se move a cabeza. Sabes que fan na miña casa? Eu que sei. Hai unha tirita no umbigo. Eu collía unha pedra, e unha vez, eu non sei se lle acordar, Berta, eu collera unha pedra, levaba unha pedriña, e cando se linda xena no asiento, eu puxeme o Berta, de quen era a pedra. E a pedra. E para que era a pedra? Porque dicían que se levas esa pedra que non te mareas. Eu mareo-me igual. Pero que a tes que levar agarrada na mão? Sí, na mão, unha pedriña pequena, na mão. E ten que ser unha pedra especial ou vale calquera pedra? Vale unha pedra calquera. Pero incluso non pode nin falar por teléfono, nin escribir nada. Eu teño que ir, así se vou que tiña, se vou ali ben, bueno, máis adiante que me podo puñer Berta, bueno, non hai problema. Sí. E a que sitio foches que che gustara moito? Ai, o ano pasado, non foi este ano, creo que foi unha feira comercial que fomos a Portugal, aí que o ano pasamos. Dormiramos na Guarda, depois íbamos para Portugal, aí que o ano pasáramos. Este ano tamén, que fomos a Ourabueo e fomos a Vigo e por aí tamén é maravilla. Sí. É que Berta é maravillosa para isto. Sí, Berta é maravillosa. Tedes unha presidenta da asociación que é unha joia. Que sí. Iso é maravilloso. Pero traevos así. Fai ben. É que é verdade, ten que ser. Sí. Ten que ser, que é bonito. Gustanche os animales? Pois sí. Teño esas miñas ovilliñas, pero é para que me limpen por aquí. E teño un gatiño, teño a cadeliña, teño 2 galiñas. Un ves? E tamén che fan moita compañía. E esta todos os días, cando me baixo polas escaleras abaixo, se me araña na porta para me saludarem. E se estou sola, non che entra para dentro. Como chega calquera, ainda que sea o meu fillo ou os meus netos, ou a quen sea, para a cociña sempre. Sí. Non sei por qué. E teño 2 bisnetos, que tamén teño moito orgullo con eles. As excursións, estar así en un grupo con máis mulleres, Isto tamén é bonito. Sí, isto tamén xuntarte é bonito. con elas. Sí, isto tamén é bonito. Ademais que faz moitas amigas, e conoce xente, é bonito. Sí, eu tamén como son tan faladora. Se non houbera asociación, Eu non conocías a ninguén, nin nada. Non sabes. claro, ahora nas aldeas cada vez hai menos xente. Aquí nesta aldea hai moi pouquiña xente. Algún día éramos ben veciños, agora somos moi pouquiños. E se tes un apuro, a onde vas? Se teño un apuro, teño aquí uns veciños. E se teño un apuro, teño o teléfono, chamamos ao directo. Cando veo o apagón, non sabes, fora no mes de abril, non fora o ano pasado. Sí. Eu quedei sin teléfono tamén. E o meu neto, que está en Melide, que ten un bar, chamaba, eu claro, eu collía o teléfono, e veo desde Melide aquí a ver onde pasaba ela. Fomos levar para Melide. E eu estaba votando na partida. Vas xogar logo a partida? Sí,
Imos xogar a partida todos os días. Con quen xogas? Que a veciña esta é máis con outra aí tamén, con dúas veciñas. Bueno, iso tamén é facer... Mais todos os días é con esta veciña. Que a outra non é tan seguido, pero bueno. E a que xogades? Xogamos ao tute, xogamos á escoba máis. Porque claro, a brisca 3 é moi fea. Pero a escoba pasamos. Que algunhas veces ata xogo o home da miña veciña tamén, e pasámoslo bomba. Aí, Julio, que ver tamén. Pasámoslo, bueno. Na asociación hai moitas mulleres así tamén da túa edad, da túa... Bueno, daqui evidentemente de Santiso, do Concello, moitas mulleres como a ti, da aldea, que se criaron na aldea, que viviron na aldea, que siguen na aldea. Tú que pensas que vos como mulleres que lle aportachedes e que por que vos gustaría que vos se acordaran de vos? Os teus netos, cando digan, mira, é que na época de miña abuela as mulleres eran... Ai, pois se ainda se acordan desto tamén despois. Os meus netos, como eu contei tantos contos. Contaslle contos? Sí. Que contos che contaban a ti de pequena? Non me acordo. Bueno, daquelas non contaban contos de alegrías ningunha muller. Daquelas era todo traballar. Todo traballar. É todo meter medo? Claro. E agora contes, cando vou ás excursións o ben que o paso. Sí, eso sí. E mandolles fotos, home logo. Que tal te defendes co teléfono? Bastante ben. Sí, co móvil? Sí, bastante ben. Pareceche un adianto? Hombre, sí, eu ando sempre... Mas a história non teño, porque a história non me fai falta. Sí, o teléfono, Dios mío. Mando. Os rapaces son máis ben os netos, de mandar a WhatsApp que de chamare. De escribir que de chamar. O fillo non, o fillo chama máis ben. E tú queres de escribir ou de chamar? Eu son das dúas cousas, eu prefiero chamare. Se me escriben, eu escribolles. Se non, chamo, porque así parece a min que me conecto mellor. Sí. E mandaslle fotos? Ai, sí, home logo. Claro que eu mando fotos. E saco fotos, bueno. Xa me di a muller do meu neto do que está en Bueu. Moito che gustan as fotos. Sí? Eu saco fotos, bueno. Cal sería a túa foto favorita? Teño tantas. De estar cos netos. É unha que teño aquí de cando casou un neto que estamos os 5, ou todos, estamos todos. Isto tamén é unha foto. Ya do meu home, esa xa é a principal, pero ele agora xa non está. Agora estar no meu porraliño, na miña hortiña, pola fresca. Eu polo calor nada. Eu cando teño que ir para a horta, levanto-me polas 8, ás 10 veñome para dentro, depois imos a andar, e vimos de andar, botamos a partida, ao botar a partida fago o xantar. Depois tomo a siesta, vexo a miña novela, é o que fago. Pero é o que che presta? Claro, é o que fago. Bueno. A miña cadeliña tamén vai salir. É a miña Pituxi. Como se chama? Non nos dixeche o nome? Luna. Luna. Esta é moi mansiña porque, sabes, ainda mamaba, ainda non comía logo. E o lobo comeu unha nai. Entón eu tive que criala con biberón. Por iso é que anda sempre, onde vou eu ven a cadeliña, muller. E Marx por aí queda soliña, vai moito para Ana María, cando queda sola. E cando entro eu aquí, a carreiras por aí adiante, todo alrededor de min, a carreiras, que xa é moita cousa. Que é moita cousa. Sí, bonita. E as ovellas? Ai, sí, muller. Ves, hai logo, hai. Aquí detrás da casa, aquí nesta naval, nesta finga que teño aí, que hai vacas, pero non son miñas, que son dos estelo, Berta. Teñenas aquí. E eu estaba chei na horta collendo berzas, xa estaba eu sola. E vexo as ovellas tan espantadas, e miro o lobo con un año, aquí detrás mesmo da casa, o lobo con un año. E eu vou atrás, pasa can. E o lobo deixou un año, e volveuse ali, chegou ali para diante, e volveuse a colleu-no outra vez. E eu fui atrás dele, e deixou-no outra vez. E as ovellas escapan aquí para a corte. E pois, eu aquela hora cando estaba aí o lobo co año, non tiña medo ningún. O medo deu-me despois. Así que me tenho as ovellas na corte, foi cando veu o medo. Eu ninguna vara tiña, non se podía volver botarse a min. Claro, eu sacaba o año.
A ti pega che risa, mucho, verdad? No, bueno, pega a ti Pero tamén che aquela pega hora- a risa ahora, sí, pero agora. claro, desa hora... Pero aquela hora non tiña medo ningún. Ai, que pena me daba o añiño de arrastro. Ah, Pero dei sacado. sí. Despois sí que despois dá un medo, E mira, e daquela muller que tes ali, que me contas? Desta muller que é especial, Mm. eso te lo juro, que é maravillosa, que é a mellor que podes existir. E que ten que ter moita paciencia con nós. Sí. E iso tamén.